¿sí? Rebeldía contra las normas e os estereotipos impostos, contra a situación de inferioridade histórica, a invisibilización sistemática e a favor da loita polos nosos dereitos, a nosa liberdade e o noso lugar na sociedade. Hoxe vimos a reivindicar as mensaxes que as nosas compañeiras levan cantando desde xa fai varias décadas. Mulleres que racharon estereotipos, como Isabel Pantoja, popularmente alcumada como a viúva de España, que foi amplamente criticada por refacer a súa vida tras a morte do seu marido. Nunha sociedade onde a mentalidade era que a muller viúva ten que quedar triste e sola, de loito, polo resto da súa vida. Estamos a falar dunha época na que a sexualidade era un tabú, posto que se supuña que as mulleres non tiñamos desexo, ou falar diso era pecado, delito ou simplemente un acto vergonzoso. Sen embargo, Rocío Dúrcal, coa canción La gata bajo la lluvia, xa nos falou da libertade sexual das mulleres con iso de: si alguna vez nos vemos por aí, invítame un café e hazme amor. Ou Rocío Jurado, un aquilo tan polémico de: hace tiempo que non siento nada al hacerlo contigo. Unha etapa de silenciamento e censura na que Cecilia tivo que cambiar a mensaxe de varias das súas cancións, en a que foi criticada por cantar aquilo de me quedaré soltera, ou poñerse os estereotipos patriarcais e o rol sumiso da muller en dama da luz. Unha época escura na que non tiñamos a liberdade de poder facer, estudar ou vivir o noso xeito. Nese tempo, no que Maritini foi moi duramente criticada, non só por ser a primeira muller en vestir pantalón na televisión, senón tamén porque nesa época a homosexualidade estaba penada e nunca puido recoñecer abertamente a súa sexualidade. A loita por a igualdade non é algo de agora, pois cada muller que soñou e revelou foi un exemplo de valor. Foron as mulleres de xa fai varias décadas opoñéndose á sociedade patriarcal e fartas do rol no que se nos impuña as mulleres que nos comenzaron a cantar en pos da liberación. Ainda que hoxe en día cambiamos as mensaxes, as figuras e os ritmos, a reivindicación segue a ser a mesma. O meu destino é o que eu decido e o que eu elixo para mí. Pois hoxe dicimos basta a todos os estereotipos, a todas as exigencias. Hoxe decimos basta ás violencias e ao sometemento. Hoxe decimos basta ao xuicio social aos que se someten os nosos logros e os nosos traballos. Dicimos basta a unha sociedade que se nos exixe, presiona e violenta desde o momento do noso nacemento. Lo siento, mi amor. Yo no soy eso. Se acabó.